Hoxe queremos contarvos a orixe da noite do 31 de outubro, a orixe de Samaín. Non, queridos compañeiros e compañeiras, non é Halloween, a orixe do Día de Defuntos. En Galiza, moitísimo antes desta tradición estadounidense, celébrase o Samaín, unha tradición enxebre enraizada á nosa terra. O Samaín en gaélico significa a fin do verán e foron os antigos habitantes de Galiza que deixaron gran pegada das súas culturas na nosa terra os que celebraran ese momento de transición do verán ao invierno, sendo o Samaín o fin do ano celta. Esta celebración milenaria ten lugar cada ano, durante a noite que vai do 31 de outubro ao 1 de novembro. Nunha desas datas nas que se conta que é máis fácil transitar entre dous mundos, o dos vivos e o dos mortos. Agora imos contar a tradición nas curiosidades que de seguro os levarán. Na noite de defuntos era a tradición encender fogueiras para espantar aos malos espíritos. Tamén era tradición cubrirse con peles de animais, máscaras e outras prendas para despistar aos espíritos e as fantasmas, o cal daría lugar ao costume de disfrazarse que se mantén na actualidade nalgúns lugares do mundo. Outra tradición que seguimos facendo é decorar calabazas. Moito antes que nas hortas galegas houbese calabazas, en Samaín as poboacións célticas collían as cabeiras dos seus inimigos mortos na batalla e iluminábanas para colocalas nos muros e castros coa intención de espantar os malos espíritus. Tamén na noite de Samaín baleiraban nos nabos e no oco interno colocaban carbón ardente para iluminar o regreso dos defuntos ao mundo dos vivos, coa intención de recibirlles e, á vez, protexerse dos malos espíritos. E son das cabazas comezaron a bailarse estas para escupir nelas cabeiras que desen medo, colocando unha vela no seu interior para espantar aos malos espíritos na norte que transmita entre o verán e o inverno. En Galicia, nesta data, era habitual que a mesa non se recollese despois de cear, por as animais dos falecidos acudían a visitarnos durante a noite e viñan co fame. Ademais de isábase a chaminea acesa para que non pasaba frío. Non era única madrugada na que isto sucedía, xa que tamén había costume de facelo durante a noite boa. O famoso truco ou trato, trick or treat, tamén ten a súa orixe no mundo celta, como a tradición que os druías ían ao norte o 31 de outubro de casa en casa pedindo comida para honrar aos seus deuses. Tal como pasou con infinidade de celebracións pagas,
o cristianismo terminou instaurando neses días as súas propias festividades. Así, a mañá seguinte do Samaín celebrase Día de Todos os Santos, non que se lembra as persoas falecidas que están no paraíso. Festividade que a Igrexa Católica estableceu ao redor do século X. Ademais diso, a tradición católica instaurou pouco tempo despois o Día dos Feis Defuntos, 12 de novembro, no que si se lembraba tamén aqueles que non están no paraíso e permanecen no purgatorio. Como podedes ver, temos unhas raíces celtas que permanecen na actualidade como partes das nosas tradicións. Aínda que as costumes cambian, evolucionan e se adaptan aos novos tempos, temos que estar moi orgullosos da nosa cultura e das nosas orixes e defender o Samaín como parte das nosas raíces. Gracias a todos por prestarnos atención.